As instalacións do Real Club Náutico de Portosín acollerán o vindeiro sábado 7 de setembro a quinta proba puntuable para o Campeonato Galego Inclusivo de Slalom de Motonáutica. A proba organizada polo Club Adeco de Anoia en colaboración coa Federación Galega de Motonáutica e o propio Concello Sonense participarán deportistas con e sen discapacidade. Esta proba celebraremosla o próximo sábado día 7 de setembro aquí nas instalacións. Calquera persoa que queira vir desde o Peirao aquí pode estar vendo a prueba, e destas instalacións do Náutico tamén se poden ver, e onde estará a Federación cas mesas de control do tempo. É importante que poñamos o noso gran área para que estas actividades non morran e que sigan anoando, pois organizándose e pouco a pouco pois vayan crecendo. Así que de parte nosa do Concello, moitas gracias, estaremos sempre aquí en esta proba, en esta quinta proba, en moitas máis que se van a celebrar indudablemente ao longo do ano. Trátase dunha competición de regularidade na que os participantes deberán realizar un percorrido estilo slalom con diferentes probas, como pode ser a recollida dunha pelota, o fondeo da embarcación ou mesmo un amarre. Esta é unha proba de habilidade en embarcación a motor. Non é unha proba de velocidade, non consiste en quen chega antes, senón que a Federación marca un recorrido e ese recorrido ten un tempo para ser realizado, e no momento que te adiantas ou te retrasas empezan as penalizacións, ou sea, tes que axustarte ao segundo co tempo que marca a Federación. A proba arrancará o sábado a partir das 10:30 da mañá.